Séculos de tradición avalan a importancia do marisqueo na ría de Muros Noia non só como unha parte singular da súa forma de vida, senón tamén pola enorme relevancia socioeconómica desta actividade para toda a comarca. Destacados expertos na materia e profesionais do mundo do mar expoñen estes días en Outes as características máis singulares do marisqueo que o converten nun riquísimo patrimonio inmaterial. Fai nesta ría en concreto pois é un exemplo e un modelo que une a tradición máis antiga e máis inveterada, non, de aquilo que nos fixo seres humanos, coa modernidade tamén, unha das modernidades máis propias do noso mundo, non, como foi ou como é, está sendo a transformación do medio natural sin estropealo demasiado ou o menos posible para sacar un beneficio e facelo sostible, non? E iso é moi complicado. Bueno, pois iso é algo que a sociedade tradicional, eminentemente capitaneada fundamentalmente por mulleres, non, que guardaron o saber facer, non, das cousas, é o que está acontecendo nesta ría. E iso parecenos que é un patrimonio da humanidade. Precisamente un dos obxectivos deste simposio, que terá continuidade mañá, é dar os primeiros pasos para a elaboración dunha candidatura sólida coa que solicitará a UNESCO a declaración de Patrimonio Inmaterial da Humanidade. É un proxecto polo no que queremos candidatar pois a cultura do marisqueo na nosa ría a patrimonio para que sexa recoñecido como patrimonio inmaterial por parte da UNESCO, patrimonio inmaterial da humanidade. Neste proxecto estamos implicados todos os concellos da ría e as cofradías tamén da nosa ría, un total de 9 institucións. E dentro deste proxecto, bueno, pues este é unha primeira actividade así pública, aberta, e o que se pretende, de alguma maneira, bueno, pois, dar a coñecer con achegas tamén científicas a importancia, a arraigame histórica, cultural que ten esta actividade marisqueira pois en concellos como Outes ou na nosa ría, non? Comeza aquí un longo e complexo camiño de cara a conseguir a tan ansiada declaración, obxectivo que os seus promotores estiman que podería ser unha realidade nun prazo aproximado de ano e medio.